El maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Do rural que tuvo que facer o seu pozo co seu esforzo que un veciño da vila que ten un servicio público de traída de agua. Só no caso de que non dispoñan nin de abastecemento público nin de rede de saneamento público poderá se aplicar unha reducción da cota dun 80%. Pero na actualidade non tiña que pagar nada. Pero, repito, teñen que cumplirse estas dúas condicións. Non vale que teñamos... Hoxe remataron as obras de reforma da cuberta do Concello. Co inicio da retirada esta mañá dos andamios que cubrían a súa fachada, o edificio consistorial recuperará gran parte do aspecto co que foi proxectado orixinalmente polo arquitecto José Franco Miramontes en 1904. A Concellería de Promoción Económica do Concello da Estrada anunciou hoxe a súa intención de executar unha obra de acondicionamento da explanada traseira do Teatro Municipal, que está habilitada como zona de estacionamento público gratuito. Xoiería Fondevila. Se queres sorprender cun bo agasallo en ouro ou prata, en Xoiería Fondevila somos especialistas. Xoiería Fondevila. Garantía, calidade e bo servizo coa experiencia de máis de 50 anos. Tamén temos as mellores marcas en reloxería. Xoiería Fondevila, Praza de Galicia, número 15, A Estrada.